Bo día a todos, imos comezar o pleno extraordinario do 4 de febreiro ás 10:30. Como único punto da orde do día, timos a solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, o POS, por 2026. Previamente ao seu debate, pois temos que someter a votación a súa inclusión na orde do día. De acordo? Se ninguén ten algo máis que engadir neste momento. Sí, bo día. Antes de nada, queríamos disculpar a non presencia na sesión de hoxe da señora Carbón por motivos laborais. Moitas grazas. Para que conste, nos disculpamos a presencia da señora Rebeca Fernández. Votos a favor da súa inclusión? Ben, por unanimidade, verdade? De acordo. Pois, incluído o punto, a solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, o nomeadamento post 2026 da Deputación da Coruña, informa a secretaria. Tendo en conta que o Pleno da Deputación Provincial da Coruña, con data 28 de novembro de 2025, aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2026, que se destina aos 93 concellos da provincia, cuxo texto íntegro foi publicado no Boletín Oficial da Provincia número 231, do 2 de decembro de 2025, considerando que, segundo o previsto nas ditas bases, a solicitude do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servizos de Competencia Municipal estará integrado necesariamente por un acordo plenario segundo o anexo 1 recollido nas bases e polo que esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2026, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2026 e con cargo á achega provincial 2025. Financiamento de gastos correntes que se devengan no exercicio 2025, achega provincial 2026 aplicada ao financiamento de gastos correntes 75.666,54. Achega provincial 2025 aplicado ao financiamento de gastos correntes 65.489,14, sendo o subtotal do gasto corrente 141.155,68. Financiamento de investimentos, achega provincial 2026, acondicionamento do Parque do Areal, 75.995,56 euros. Mellora de tramo viario en Irís, 41.688,43. Subtotal de investimentos da achega provincial 2026, 117.683,99. Achega provincial de 2025, investimentos financieramente sostibles, mellora de camiños municipais en Penedos, Pedra do Couto, Cotiño e Fonfría por importe de 139.579,60 e o subtotal é 139.579,60. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2026, no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Mellora do trazado do camiño Modias ata o seu encontro con camiño de Chamoso, 189.990,34. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. 4, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POSPLUS 2026 bases e a Ubera. 5. Solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluída no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. 6. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. 7. Autorizase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. 8. Facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Moitas grazas. O plan que traemos hoxe aquí, no noso punto de vista, incorpora pois diversas obras que cumpren un pouco a folla de ruta marcada e tamén os compromisos adquiridos. En primeiro lugar, pois traemos, como xa se falou na Comisión de Outubro, o acondicionamento do Parque do Areal por 75.995 euros. O proxecto incorpora, como tamén se falou naquela comisión, a mellora dos xogos para que foran realizados non un arranxo, senón unha renovación máis completa, máis profunda dos xogos do Parque do Areal.
Continúa as actuacións que levamos emprendidas no tramo viario de Irís cun novo tramo que ven a complementar dous dos que xa se fixeron nese punto. Tamén incorpora pois, a mellora dos camiños municipais en Penedos, Pedra do Couto, O Cotiño, Fonfría, pois algún deles xa nomeado aquí en distintas sesións en plenos e similares. E continúa tamén as actuacións realizadas xa con anterioridade no camiño de Asmodias pois cun novo trazado no plan complementario, pois escolleuse ademais o plan complementario para poder facer nunha obra un maior trazado mesmo. Por lo tanto, creemos que dá continuidade neste sentido ás actuacións que xa están comenzadas. Son viais moi importantes que debemos continuar realizando. Ante isto, pois aquí o presentamos. Quenda de intervención, señora Rodríguez. Moitas grazas. Bo día de novo a todos e a todas, que antes non sei se o dixen. Temos unha pregunta que nos aclare porque non entendemos moi ben. En relación á obra de acondicionamento do Parque do Areal, o que podemos observar é que o proxecto, a modificación que llevemos, pois a iluminación, en vez de ser como estaba no proxecto original, con balizas, pois ahora van soterradas, siga a mesma liña da reparación da senda, da reparación da pérgola, do circuito de terra, bueno, e os xogos queríamos, o sea, é unha pregunta, porque entendemos que é unha reparación parcial e non se substitúen todos os xogos. Entonces, queríamos saber exactamente por que non nos tuvo en conta a oposición, nin convocou unha comisión para dar os nosos aportacións. Eso, en principio, teño esa pregunta. Señor Varela. Sí, moitas grazas, moi bo día a todas e todos. Ben, pois nós o primeiro que queríamos manifestar é que bueno, novamente estamos aquí nun pleno ao que chegamos cunhas propostas por parte do goberno local que eu non sei se negociou con alguén, porque con nós polo menos non o fixo. Falamos en reiteradas ocasións da necesidade de que se convocase, como é preceptivo, que se convocasen comisións para poder analizar os proxectos que se presentan as diferentes convocatorias, como este caso deste Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, que ademais é unha subvención que non é sorpresa en ninguén que vai haber. É dicir, o plan, o POS, xa sabemos que vai haber, xa sabemos a cantidade que íamos ter e, polo tanto, pois, o que sería de esperar dun goberno que goberna Cabanas en minoría sería, pois, convocar ao resto de grupos para avaliar o que, bueno, o que se leva a eles. Vostede referenciou que algún se tratou nalgúna comisión e é certo, se tratouse, por exemplo, o tema da actuación no Parque do Areal, precisamente pola súa incapacidade, hai que recordalo, de poñer en marcha un proxecto que xa viña do anterior mandato que había que modificar levemente para ofrecernos un proxecto recortado e que ademais non responde ás necesidades actuais do parque, porque hai que recordar que desde que vostede goberna o abandono do Parque do Areal é máis que notorio, non? Vímolo denunciando pleno tras pleno, calquera persoa, calquera usuaria dese parque, calquera que nai ou pai que leve ali os seus fillos sabe cal é a situación do parque. Actualmente non hai un só xogo nese parque que se poida empregar con seguridade. Xa non falamos dos balancíns que non existen directamente, falamos, por exemplo, dese barco pirata, non? Ese elemento central do parque que ten un furado no que cabe un pé dun cativo. Sigue estando así, a pesar de que se denuncia pleno tras pleno. O que vemos aquí é unha proposta na que, a diferenza do que se acordou, recóllese aí amañar 3 balancíns, un tobogán e un columpio, pero non se fala, por exemplo, do barco pirata. Entón, tampouco entendemos que tendo unha nova oportunidade de traer un proxecto despois de que vostede renunciase a él, que veña aquí cunha proposta que non dá solución aos problemas que ten actualmente o Parque do Areal. O sea, ni siquiera é un mal parche. O sea, é unha cousa incompleta.
Bueno, nos, xa por non entrar no resto de proxectos, porque evidentemente pois, hai que amañar diferentes camiños, é unha realidade en todos os gobernos e hai que ir adaptando o orzamento que se pode ter e conseguir para ir mellorando. Pero sí que pensamos que, indo de volta a ese proxecto do parque, habría que modificalo para poder presentalo ao pos e non que non sexa unha oportunidade perdida. Polo tanto, nos hoxe aquí lanzamos primeiro a proposta de, como aínda hai marxe ata o día 6, pasado mañá, para poder facer esa solicitude do POS, lanzamos a proposta de que quede o asunto sobre a mesa, que modifiquen ese proxecto para poder presentalo correctamente e non perder esa oportunidade e que nos convoquen un plazo de 48 horas de novo aquí para poder votar ese proxecto a favor e esa proposta do POS. Señor Pesardiña. Sí, bo día a todos e a todas. Entón, bueno, seguindo un pouco coas intervencións dos compañeros da oposición, temos que decir, bueno, queríamos presentar algunhas observacións ás súas propostas que non veñen de ser tratadas en ningunha comisión, como así quedamos no seu momento, a pesar de que o que son os proxectos estaban listos a mediados de xaneiro, polo que podíamos ver. Xusto antes do pleno ordinario, que tampouco entendemos como non se levou previamente o pleno ordinario, polo menos para falar, porque houve unha oportunidade de que faltasen algúns documentos, pois ou ben nunha comisión ou ben nun pleno ordinario, a que no mes de xaneiro puideron ser tratadas estas cuestións con suficiente antelación e non vir aquí novamente a buscar pois un mal acordo. Porque isto non se lle pode chamar plan. Vostede chamalle plan, pero asfaltar un camiño polo que se pode andar en zapatillas, bueno, aglomerar ou que sexa, que é o tramo do Muíño do Cubo en Irís, vendo como está Sandín e a Cruz, que vostede seguramente que non saiba nin onde están, pero eu sí que o sei, e sí que lle podo decir que eses 2 puntos están moito peor que o que nos está traendo aquí, que se pode andar en zapatillas, e se quere, imos ali agora mesmo e demóstrollo. Vostede está presentando aquí un proxecto que non entendemos como a uns veciños se lles ten que castigar desa maneira. O Muíño do Cubo ten un tramo de máis de 500 metros que podes andar en zapatillas. E ven a vostede aquí a reaglomerar un tramo que se pode andar en zapatillas. Eu non os entendo. Se teñen un plan, este non é un plan. Este é un plan para decir que fai algo e despois non fai nada. En primeiro lugar, habría que actuar en Sandín, que se chama no final da ponte da autopista, e na Cruz, que é ali ao lado da escola de Irís. E saben perfectamente, creo que o concelleiro de Obras debería de sabelo, cal é a situación que están ali. Un desfeito por unhas obras que tolerou o seu goberno, o de Sandín, as obras estas de recollida de augas, que ao final non é unha recollida de augas, que directamente se bota a auga por o camiño, e, por outra banda, pois, na Cruz, todo o mundo coñece como está ali, xusto antes da igrexa. Entón, ese é o primeiro problema. Segundo problema, tamén os seus proxectos, resulta que vostede refírese á Pedra do Couto. Para a Pedra do Couto, quero avisar os veciños da Pedra do Couto que non se fagan falsas expectativas, porque o que este alcalde chama Pedra do Couto ven sendo os alimpadoiros que coñecemos todo o mundo e todos os veciños que somos de Cabanas, evidentemente. Chámase os Alimpadoiros, ou tamén pois, o tramo da parte dos Alimpadoiros, que é o Camiño das Pinavetas. Camiño das Pinavetas, que se chama. É necesario, evidentemente, está en malas condicións, e entra dentro dos criterios que aprobou este pleno para melloralo. Pero, ademais, e tal como apuntan os compañeros da oposición, pois tamén vemos que o tema dos xogos, que se falou neste pleno en reiteradas ocasións, e que se pediu expresamente que se mellorasen os xogos, pois non temos nada arriba da mesa sobre iso. Temos unha reparación parcial de algúns elementos que descoñecemos e que nos gustaría que nos explicase tal como pediron os compañeros. Nada máis polo momento.
Ben, moitas grazas. Comenzando por vostede, que xa foi o último. O tramo de estrada arredor, por exemplo, que vostede mencionaba da igrexa de Iris, vaise facer. De feito, foi metido nun complementario do ano pasado, se non lembro mal, en setembro, co cal está para facer. Este é unha nova continuación e precisamente a idea é ir continuando esta traxectoria do camiño en Iris ata a súa incorporación coa estrada autonómica que pasa por riba. A única cuestión é que se vai facendo por orden. Empezouse incluso en anteriores anos, dende o final de todo, e foise avanzando, chegouse ata a igrexa de Irís, agora no complementario de setembro, se non lembro mal, meteuse ese tramo, e agora este tramo que se mete agora, dá continuidade a ese, evidentemente os cartos chegaron ata onde chegaron, e nas vindeiras actuacións hai que continuar pola ponte da autopista, polo túnel e demais, ata a súa incorporación á estrada da Xunta. É unha actuación conxunta, o único que se vai por fases, pero vaise por todo e vaise facendo. Co cal, dáse demanda a todos eses lugares dos que vostede di. En relación a... Bueno, por responderlle a señora Rodríguez en canto aos xogos, eu lembro unha comisión aquí en outubro, que houbo, no que vostedes demandaron unha maior incorporación de diñeiro para as partidas de xogos. É verdade, o proxecto orixinal incorporaba amaños na maioría dos xogos, neste caso cámbianse algúns balancíns e faise algunha actuación xa máis completa con algún xogo. Cousa distinta é o barco, respondendo ao que decía o señor Varela. Neste caso, o barco pirata, como sabemos que o plan de obras e servicios de agora o presentamos hoxe e vai tardar meses en estar executado, e o barco pirata está mal, o barco pirata ímolo facer por separado. É dicir, non imos esperar a ter esta subvención e a obra licitada e concedida para arranxar o barco pirata porque leva meses que isto sexa feito. E, polo tanto, sabemos que o barco pirata está mal, e nun intento de axilizalo o máximo posible, arranxamos o barco pirata por separado para telo listo agora. O resto dos xogos e propostas fanse evidentemente coa obra este. Ese é o motivo polo cal o barco pirata non é incluído, senón porque se fai agora mesmo, por unha cuestión de urxencia, por acabar canto antes, e de podelo ter feito xa. De aí, evidentemente, pois, o resto de diñeiro para o resto de xogos. En canto ao que dicía o señor Varela da súa incapacidade ou da nosa incapacidade para poñer en marcha o proxecto do parque, comprenderá vostede que non yo podo comprar, porque a obra foi do anterior goberno, se quería o anterior goberno podía deixar feito. Se chegou a nosa legislatura foi porque non foi feito na anterior legislatura, e por algo concretamente, evidentemente. Por algo foi. Entón, nós nos encontramos cunha obra a metade, e dígolle máis, das obras e proxectos que nós presentamos dende cero, non tiveron nunca un problema. As obras e proxectos que tivemos problemas nesta legislatura, casualmente veñen da legislatura anterior. Podo nomearlle a humanización, podo nomearlle o parque das autocaravanas onde o Concello non tiña a disponibilidade do terreo onde o quería facer, e podo nomearlle algún outro proxecto como o coworking que quedou deserto na primeira licitación, e así algunha máis. Podo sacarlle a lista. Pero sí que lle podo dicir é que todos os proxectos que viñan da anteriores legislaturas foron os que houve problemas polo camiño. Os que nos presentamos dende o principio non tiveron problema ningún. Casualidade, aí o deixo en mans de cada un. E polo resto, eu entendo a súa, valoro o seu optimismo. Hoxe estamos a mércores, esta subvención ten que estar presentada no post da Deputación antes do mediodía do venres. Xa convocar o pleno de hoxe para o venres xa non cumpliríamos os 2 días de antelación, habría que convocalo con urxencia no mesmo día anterior, pero xa se tería que ser con urxencia, incluso con urxencia, e logo, ademais, non sei se pensa que aquí o que redacta os proxectos vai ser capaz en apenas 24 horas de modificar o que teña que modificar, entregalo por rexistro, nos facer toda a documentación, modificar os cadros e volvelo a levar. Non é posible, non vai dar o tempo. Vostede estivo no goberno, sabe precisamente que isto non é chamar o redactor do proxecto e que en 2 horas lle ten o proxecto de volta, non funciona así, o sabe perfectamente, e polo tanto tamén sabe que de hoxe para o venres non se pode modificar o asunto. O Parque do Areal é un proxecto que
que está ben, que está contundente, leva as melloras necesarias, leva o que falouse na comisión de outubro, e non ten moita máis volta que darlle. O barco pirata, respondo por última vez a súa pregunta, non vai porque se fai por separado dada a súa urxencia, por non esperar a que esta obra sexa licitada. Segunda quenda, señora Rodríguez. Moitas grazas. Acabo de escoitar que as obras que tuveron problemas foron obras que quedaron do goberno anterior. Humanización. Problemas de non querer facela. Verdad que se quixeran facer non había problema ningún? Vostedes non a querían facer. Por parte do Grupo Socialista propuxemos unha alternativa de dividila, dado que despois de pasar tanto tempo, sí que é verdad que o lóxico, os precios suben e hai máis problemáticas, pero nin así. Eso, o problema que houve nesta obra é que vostedes non a quixeron facer, simplemente nin a queren facer. Na obra do parque, problemas tamén. A obra do parque, cando nós salimos do goberno, estaba pendente dunha autorización. E é verdad que todo sube e ao mellor lle había que poñer algo máis de diñeiro. Pero iso non é o problema. Non o puxeron porque non quixeron. Porque para outras cousas ben o poñen e ben o sacan e o diñeiro aparece debaixo das pedras. Iso non é que o proxecto estuvera mal. O proxecto pasa o tempo e é lóxico que necesiten máis cartos porque deixaron pasar o tempo. Non lles interesou para nada. E agora modifican un proxecto e como se non fixeran nada. Exactamente nada. Modifican unha iluminación que porque lles dou a gana. Nada máis. Obras que teñen problemas dos gobernos anteriores. Bueno, llevo a recordar a da Veiga Batán, por exemplo, que aínda a tuveron que rematar vostedes agora de un goberno do PP anterior a nós. Obra que houbo para que fora se poidera levar a cabo, houbo que modificar o proxecto porque eran unhas ocurrencias terribles nun proxecto donde iba a tubería pola beira do río ocupando terreos privados que non foron nin a ser cedidos, nunca iban a ser cedidos. Nunca. Sin embargo, aquel goberno se empeñou en levar unha tubería pola beira do río. Nin terrenos alleos. Estamos nós, lóxicamente, lle houbo que dar unha volta a todo o proxecto, modificalo, e fíxese vostedes o tempo que levou, que aínda están rematando ahora mesmo vostedes ese proxecto. E non me veña con problemas de proxectos do goberno anterior. Se teñen problemas é porque vostedes non os superon resolver ou pasaron de resolvelos. Os deixaron a la buena de Dios. Non tire pedras desa maneira porque non é así. Eso non é así. O coworking quedou desierto. Como calquera obra pode quedar desierta. Que vostede que pensa? Lle quedou desierta no seu goberno. Non no goberno noso. Pois por algo sería. Pero é verdad que se volveu a licitar e se volveu a poñer para facer? Ou non? Ningún problema. Pois mire, nós vamos a suscribir a proposta do grupo do BNG e vamos a pedir que quede encima da mesa e convoque o pleno. E modifique o que teña que modificar si pode e dé explicacións do que poda. Nada máis. Adiante, señor Varela. As obras que teñen problemas veñen da legislatura anterior. Claro. Cando un goberno non fai nada, pois lóxicamente pouco problema ten que asumir. Cando se limita a facer obras de botar unha capa de asfalto, porque quedamos moi ben nas fotos, o asfalto recién posto queda precioso para as fotos, iso tampouco ten maior complicación. Agora ben, si o anterior goberno, como si foi, fai proxectos que van un paso máis alá e que miraban un pouco máis cara ao futuro do noso concello, máis alá do cortoplacismo de botar unha capa de asfalto, pois lóxicamente son proxectos máis complexos. O coworking, evidentemente, creo que non hai moi poucos obras neste concello que teñan o financiamento que ten esa obra, que ademais ven con financiamento europeo, non é tan fácil de conseguir, non é un POS que xa está preconcebido, hai que traballalo antes, cousa que vostede de traballar sabe pouco. Se os éxitos do seu goberno son renunciar á humanización da Nacional 651, que era
unha das grandes obras do anterior mandato e que resolvía un problema importante de mobilidade no Areal, que é onde máis se concentra a poboación no noso concello, na maior arteria urbana. Se a súa proposta é renunciar a facer esa obra, pois lóxicamente non hai ningunha complicación técnica, a complicación é facela. Vale? Se o seu goberno renuncia a facer ou perde unha subvención do pabillón de Lavandeira, que hai que recordarlo, ese é o seu legado xestionando subvencións do anterior mandato. Podríamos seguir, podemos falar do Parque de Areal, é outro exemplo moi bon. Renunciar a unha actuación porque é incapaz de facela. Ese é o seu legado. As cousas que transforman un concello teñen complicacións técnicas. E hai que ter a valentía para leválas adiante. É un goberno digno. Un goberno que traballa, que mira máis alá do cortoplacismo do asfalto, que tanto vos gusta no Partido Popular, e que pensa nun concello máis alá. Vale? Porque botar unha capa de asfalto fai no calquera, nunha pista municipal. Vale? Se pensamos en ir máis alá, non. Eu reitérolle, os mecanismos vostede xa o sabe, que en 48 horas pode convocar un pleno. E con 24 tamén, e con menos tamén, por urxencia. E se non pode consultalo. Se vostede non o sabe, pode consultalo. Entón fago. E se vostede esperou a 2 días antes de que remate o prazo para convocarnos aquí, non é problema da oposición, é problema seu, porque isto podría ter vido ao pleno ordinario de xaneiro. Como avanzou antes o portavoz da candidatura veciñal, a mediados de mes están asignados os proxectos. Houbo que informalos, evidentemente. Pero vostede podía tratalos antes aquí. Se non o fixo, se vostede é mal estudante e espera a 2 días antes de que remate o prazo para traer isto aquí, non é problema da oposición. É problema da súa incapacidade para gobernar un concello. E se non está capacitado, pois dé un paso a un lado. Non pasa nada. Por lo tanto, reitero, que nos propomos que quede en riba da mesa, que no prazo de 2 días pode lanzar hoxe mesmo a convocatoria, que nos trae aquí de novo e nos convoque para solicitar este post cos proxectos corrixidos. E, bueno, e isto sumo tamén o comentario, non suscribo totalmente o comentario tamén do portavoz da candidatura veciñal, de que coñezan os lugares do noso concello, que respeten a toponimia do noso concello, que é unha das nosas riquezas. Basta xa de proxectos que non respetan a toponimia e basta xa do descoñecemento do goberno local dos lugares do concello que goberno. Moitas grazas. Señor Pesardeña. Sí, xa está todo dito, sumámonos a que quede sobre da mesa. Porque isto de vir aquí dicir que folla de ruta marcada e compromisos debe ser con vostede mesmo, porque cos súas compromisos e coa súa folla de ruta marcada. Con quen falou isto? Con vostede mesmo? Monólogo? É un monologuista? Pois resulta que sí, que nos plenos vostede ven a monologar. E os monólogos, pois, en democracia, non están pensados para triunfar. Para iso ten que vostede pois, conseguir outros obxectivos que non tivo e que ten que adaptarse á súa realidade. Se non é capaz de adaptarse á súa realidade e vennos decir aquí esos lugares de que usted me habla, porque non sabe nin os lugares que lle dixen, que xa nin se acorda, pois que quere que lle diga? Acabo de decir un camiño que se pode andar por él en zapatillas e acábame de xustificar que es la hoja de ruta marcada e los compromisos. Un camiño que a moitos veciños e veciñas lles doería a cabeza de ver como teñen que andar polos camiños deste concello, sorteando baches. E vai vostede aglomerar un camiño polo que se anda en zapatillas. Cando 100 metros máis arriba está o camiño desfeito. 500 metros máis abaixo está o camiño desfeito. E vennos a decir aquí que non, que eso ya está. Eso ya está. Pero que está? Se vostede non sabe ni de que lugar está falando. Nin dos que falei eu, por certo. Non é capaz de localizar no mapa Pedra do Couto? Voulle explicar eu
que o proxecto que titula Pedra do Couto non é en Pedra do Couto. Teño que explicarlo eu no pleno, porque antes non nos convocou unha comisión que poido facelo o día 23 de xaneiro, porque xa estaban os proxectos todos con esa data anterior de 15, do 15 de xaneiro. Mire se non tivo tempo, señor alcalde. E que nos ven a contar aquí? Milongas? Pois traballe que mecanismos tenos. Podenos convocar mañá mesmo, se fai falta. Se ten a suficiente eficiencia para traballar, porque xa que estivo dormindo todo o mes de xaneiro plácidamente, e de maneira contento, e, bueno, la hoja de ruta, vale, pues siga con su hoja de ruta. É o resultado do seu goberno e de que fai mal as cousas, nada máis. Moitas gracias, señor Besardiña. Habería que ver o seu resultado. Vostedes verán, están poñendo en peligro unha subvención do post da Deputación da Coruña. É a súa cuestión. En tanto proxectos, eu reitero no que dixen, o pabillón de la bandeira, vostede sabe perfectamente, señor Varela, quen solicitou a subvención. Estou falando eu. Vostede a solicitou e vostede sacan moito peito de quen solicitou as subvencións. Ben, pois na solicitud de subvencións e na execución das mesmas tamén houve un tempo no cal non gobernábamos nós, gobernaban outros. Non ten vostede o turno de palabra. Garde silencio como gardo eu cando vostede fala. E, polo tanto, vostede sabe perfectamente que como mínimo o calendario desa subvención é compartido. Como mínimo. Suscribo as palabras que di a señora Rodríguez de que unha licitación pode quedar deserta e pódese licitar unha segunda vez e na segunda pode ir ben. O que pasa que tamén lembramos cando o coworking quedou deserta por primeira vez e tivo que vir ao pleno para licitarse unha segunda. E aquí mesmo, dende esa bancada, díxose que quedaba deserta porque non se estaba facendo nada dentro do goberno. Entón, a ver que facemos. Porque, por un lado, se a licitación queda deserta no coworking por primeira vez e nós que non facemos nada, pero, por outro lado, vostede xustifica que pode quedar deserta sen que eso sexa achacable ao goberno. Que eu estou de acordo con vostede. Unha licitación pode quedar deserta e non é achacable ao goberno. Estou de acordo con vostede nese punto. Pero entón logo non veñan cando quedou deserto o coworking por primeira vez a dicir que foi culpa do goberno que non traballaba. Porque non ten sentido ningún. Non se pode estar en misa e repicando. Non se pode facer a crítica por un lado e logo ao oposto. Ou se fai por un lado ou se fai por outro. E a humanización quedou deserta 2 veces. Porque senón xa estaría feita. Se no coworking foi culpa nosa, como dixo aquí unha persoa da oposición, porque quedou deserta unha vez, na humanización que quedou deserta 2 veces, sería doble culpa do goberno por licitarla 2 veces que tal. Que insisto, que eu entendo que non é culpa do goberno porque unha licitación quede deserta. Pero iso foi o que se dixo dende aquí aí, en anteriores episodios desta tempada. E, polo tanto, hai que poñerse de acordo. Eu non teño problema en intentar usar todos os mecanismos que ten o goberno para volver a traer aquí o Parque do Areal novamente a poñer máis cartos aos xogos, porque do resto está ben. O sea, vostede dixo que modificamos as luces do parque pouco máis é porque quixemos. Non é porque quixéramos, era porque vostede ben sabe que houve unha autorización dunha administración pública que dixo que aquelas torres con luces non podían ir e, polo tanto, emplazaron a modificalas. A partir de aí foi cando empezou o proxecto a atascarse xa no seu tempo, que logo continuamos nós. O que fixemos é sacar esas torretas de luces e poñer outro tipo de iluminación para iluminar a senda. Por eso modificamos as luces. Non porque quixéramos, non porque estivéramos nin nos gustara máis unha cousa ou outra, porque xa non tiñas por que entrar en eso. Xa directamente era unha cuestión de que ali obrigaban a sacar aquelas torres ou aqueles postes e poñer iluminación. Mais alá dese cambio, máis alá de actualizar os prezos, alrededor dun 30% para arriba, máis alá de volverlle a meter máis cartos aos xogos, como xa se falou na comisión de outubro, o barco pirata indiquei novamente que ía por separado porque debido á súa urxencia da moción que vostedes presentaron no último pleno
E tendo en conta que esta obra tarda tempo en sair, posiblemente ata mediados de verán, con moitísima sorte non podería estar a obra executándose, e o barco pirata necesita un arranxo inmediata, levamos o arranxo pirata, o barco pirata por separado, e centrámonos nos restos dos xogos que poden, entrar dentro da subvención dada a súa urxencia. Ese é o seu motivo. Que vostedes queren que lle metamos máis diñeiro aos xogos de mes? Non hai problema. Eu vou sair por esta porta, vou chamar ao redactor do proxecto e voulle pedir que mo modifique. Veremos. A contrarreloxo vamos. Sen moito máis. Procedemos á votación de que quede sobre a mesa. De acordo? Votos a favor de que quede sobre a mesa. En contra e abstencións ningunha. Queda, polo tanto, sobre a mesa, sendo o único punto da orde do día, pois finalizamos o pleno extraordinario. Moitas grazas a todos.